Que tal, saudos? Brutal agresión en Marín. Hai dous homes detidos pola malleira, o propietario do local Os Tres Monos de Aguete e a súa nai. Máis datos de contado, xusto despois dos titulares. Os mariscadores de Noia volveron hoxe a actividade logo do parón do Nadal. Fixérono con topes baixos que non custou acadar no caso do berberecho. Pola contra, a ameixa non abonda, especialmente a babosa e a fina. Enfrontamento entre a Deputación e o Concello de Pontevedra pola rehabilitación de Santa Clara. O vicepresidente provincial acusa o alcalde de empregar o proxecto como arma política, atrancando no Concello a concesión da licenza de obra. Dende o goberno local pola súa banda aseguran que non poden conceder esta licenza sen ter o informe sectorial de patrimonio que a Deputación aínda ten pendente. Cambados celebrará esta fin de semana a súa 8ª Mostra Internacional da Camelia. O evento vai ter lugar no Salón José Peña. A cita acoden nesta edición máis dunha trintena de expositores cunha escolma de case 600 variedades de camelia. Ademais de propostas galegas, na mostra tamén participan flores de Portugal e por vez primeira contarán cunha representación de Turquía. Xa está en marcha a terceira edición do concurso de espantallos de Entroido de Meaño, unha iniciativa que impulsa a Asociación de Veciños Santa Lucía. 12 propostas do máis variado compiten este ano por facerse con algún dos premios que se van desvelar nun acto en Dena este vindeiro domingo. Os seus creadores botaron man de moita maña, pero sobre todo retranca e moito humor. E hoxe nas novas tamén faremos un repaso por algúns dos desfiles de Entroido das nosas comarcas. O tempo acompañou botando á rúa milleiros de persoas en prácticamente todos os municipios da volta. Dentro duns minutos estaremos nos desfiles de Pontevedra, Poio, Meis, Caldas, Porto do Son ou Ribeira. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa brutal agresión en Marín. Dous homes permanecen detidos como presuntos autores da agresión ao propietario do local Os Tres Monos de Aguete en Marín e a súa nai. Os feitos producíronse o sábado pola noite. Segundo informa a xornalista Natalia Puga para Pontevedra Viva, despois de varias horas consumindo alcohol no local, os detidos protagonizaron un enfrontamento que rematou cunha brutal malleira ao propietario e a súa nai. A ela fracturáronlle as dúas mans e provocáronlle unha grave lesión na cabeza cun vaso. O home, pola súa banda, romperonlle varias costelas. Tamén causaron importantes estragos no local. A chegada da policía local, os presuntos agresores resistíronse e danaron o coche patrulla. En principio, están acusados dos delitos de lesións, resistencia a autoridade, danos, furto e estafa. Están á espera de pasar a disposición xudicial. E un accidente provocado esta fin de semana por un individuo que presuntamente ameazou cunha katana ao propietario dun establecemento na zona da Movida de Ribeira obrigou os axentes da Policía Local e da Nacional a intervir. Todo quedou aí sen chegar a máis e cando se presentou a policía na zona o mozo xa fora reducido. Ao parecer todo veu derivado dunha forte discusión dentro do local que desencadeou logo no incidente coa katana. Aínda así foi detido acusado dun delito de ameazas e outro de tenza ilícita de armas. Parece ser que este individuo xa conta con diversos antecedentes por diferentes tipos de delito. E como víamos no sumario, os mariscadores de Noia volveron hoxe a actividade tralo parón do Nadal. Fixérono con topes baixos que non custou acadar no caso do berberecho. Pola contra, a ameixa non abonda, especialmente a babosa e a fina. O parón habitual da confraría de Noia tras a campaña de Nadal chegou hoxe a súa fin. Os mariscadores volvían ao traballo coa incerteza do que podían atoparse nos bancos tras as últimas riadas. Aínda que estiman que morreu o 30% do marisco na zona intermareal e o 10% nos bancos da flote, as impresións esta xornada non foron tan malas. Hai berberecho, pero non moi grande, sobre todo de terceira e cuarta. Nos bancos a pé no intermareal, pois o 30% do berberecho morreu. Con estas riadas andei atrás. Están máis dañados os bancos da pé cos da flote, non? Os da flote hai un 10% de mortandá, non notamos moito, pero o que notamos é que non creceu ora no inverno, non? Así como creceu moitísimo no verán e na primavera, agora máis ben é berberecho de cuarta e terceira, o que se está collendo.
Mentres que co berberecho non houbo dificultade, máis traballo custou apañar o tope da ameixa, especialmente de babosa e fina. Xa ves, mira, o que hai, pouca cousa. A verdade que pouca cousa, pero bueno, a ver, esperemos que teña bo precio e nada máis. Hai, home, algún ainda hai, non é para tal, pero ainda hai. Un poquinho máis, podían dar máis cupos se o pagan, pero, bueno, todo depende dos directivos e que, a ver, se non o pagan tamén para rejalalo, pois, estou de acordo tamén con estes cupos. Se eran un poquinho máis e o precio valera, pois, axudábanos un pouco máis a facer algo máis, pero bueno. No, os topos son pequenos e colleuse. Bueno, do que do berberecho é a xapónica. Depois a babosa é fina, costa. Bueno, de babosa nós non collemos, por lo menos. A ver o que pasa, tamén é o primeiro día. A rendibilidade destas xornadas dependerá sobre todo dos prezos, moi condicionados pola entrada de marisco foráneo. A ver, que se vai así os precios, sí. E se vai, se non, pois colleremos algunha medida. A ver o berberecho, nós temos un pouquiño o berberecho que baixe, porque, xa digo, ven de Portugal, de Francia, e vendeno como o galego, este é un fraude, a ver se fai algo a administración, que levamos anos xa dicindo, e, bueno, a ver, os topes van seguir así, máis ou menos. Topes que nestas primeiras xornadas son de 4 kilos de berberecho, 3 de xapónica e babosa e 2 de fina. A intención da confraría é estender a campaña ata a Semana Santa. Reábrense as negociacións para comarcalizar o Parque de Bombeiros de Pontevedra. A Deputación e Concello confirman a existencia de conversas. Dende o Goberno local aseguran que están abertos a esta posibilidade sempre cando se axuste a legislación á nova realidade laboral e que quede claro de que organismo dependerían os traballadores do servizo. Recordan que xa no 2018 houbera conversas neste sentido, pero que quedarán aparcadas pola súa complexidade. Unha condición que o Concello de Pontevedra está disposto sempre cando non lle vai a supoñer máis gasto. Toda a colaboración, incluso lle dixen o presidente, dixen, mira, creo que tendes máis fácil de cando se intentara, debe ser o ano 17, se cadra, ou por aí, 18, non sei, cando se intentara, porque teredes fío directo, non, ca Xunta, xa é necesario unha modificación normativa, non, etcétera, pois que a faga. Ora, o que está claro que non pode ser é que, digamos, e Vigo creo que puxera máis ou menos en unhas condicións, é que de repente o integremos, de repente haxa que pagar máis porque cubre máis área, ou que sexa, eso non tería ningún sentido. Enfrontamento entre a Deputación e o Concello de Pontevedra con motivo da rehabilitación de Santa Clara. Hoxe o vicepresidente provincial acusou o alcalde de empregar o proxecto como arma política, atrancando no Concello a concesión da licenza de obra. Dende o Goberno local pola súa banda aseguran que non poden conceder esa licenza sen ter o informe sectorial de patrimonio que a Deputación aínda ten pendente. Din que completar o trámite sen ter esta documentación sería prevaricar. Para o vicepresidente da Deputación de Pontevedra non hai dúbidas. O alcalde pontevedrés está a poñer a trancos dende o Concello a tramitación da licenza para a rehabilitación do convento de Santa Clara. A Lores le da igual retrasar el proyecto con tal de favorecer sus intereses partidistas y particulares. Lores no soporta que yo lleve el proyecto de Santa Clara en este momento. Lores no puede soportar que su rival político, el que le ganó las urnas, quiera capitalizar el proyecto que inició e hará cualquier cosa por retrasarlo. Segundo Domínguez, Concello e Deputación acordaran conceder unha licenza provisional co proxecto básico, documento que foi entregado en xullo de 2024. Deste xeito, explicou o vicepresidente, poderían avanzar na licitación, contratación e adxudicación do proxecto. Pero a día de hoxe o Popular acusa ao Goberno do BNG de solicitar a cada paso nova documentación. Se puede dar la licencia para hacer y acelerar los trámites administrativos y, entre tanto, hacer todos los proyectos arqueológicos y el proyecto definitivo. No podríamos nunca, y sería prevaricar, iniciar las obras sin entregar todo eso. Pero sí que podríamos licitar, es lo que entendemos desde la Diputación. O principal punto de discordia está na falta de proxecto arqueolóxico. Domínguez explicou que actualmente está en fase de contratación e que agardan que estea finalizado en xuño deste ano, pero defende que non é necesario para obter unha licenza provisional. Dende o Concello aseguran que estas excavacións son imprescindibles para obter este permiso. A licenza de obra sempre se dá co proxecto básico, correcto, sempre, en todos os casos, neste e máis nos restantes.
pero se está pendiente de algunha autorización sectorial, ten que ter esa autorización sectorial. Pero como vamos a comprometer sin haber autorización sectorial? Como nos vamos a comprometer? Que pide que prevariquemos, o sea, que nos saltemos a lei de patrimonio da Xunta, por certo. Mosquera recordou que foi o Goberno municipal quen impulsou Santa Clara e que ofrecera toda a súa colaboración a Domínguez para sacar adiante este proxecto. Creo que non é bo, o sea, non é bo nin para a Diputación, nin para o Concello, como portavoz da oposición, que este home este tan fora de sí, tan desnortado e demais, non? Fai as cousas mal e despois, non? Pois dedícase a enfrentar, a disparar contra todo o mundo, todo o que se move, sexan dos seus, dos deles, sexa, a Consellería de Cultura, as monxas, absoluta, neste caso, pois, o Concello. O concelleiro pontevedrés defendeu que o proxecto arqueolóxico foi solicitado por Patrimonio da Xunta de Galicia. E o alcalde de Cambados asegura que o goberno cuadripartito continúa a traballar con total normalidade. Samuel Lago recoñece certas discrepancias no seo do Executivo que agarda se resolvan internamente. Sobre a petición de dimisión do PP para que se volva a someter a unha investidura, o alcalde salienta que é unha proposta que non ten sentido. En tal caso, Samuel Lago convida aos populares a presentar unha moción de censura a ver se contan co apoio que precisan. O goberno sigue funcionando de forma normal e habitual, obviamente as discrepancias terán que resolverse no seno do goberno, pero seguimos desenvolvendo o noso traballo e as nosas funcións de forma habitual e o Concello sigue funcionando co ritmo correcto. Aquí en política non temos que renovar votos matrimoniais. Se o Partido Popular cree que ten posibilidades ou que pode atraer a outras forzas políticas para presentar unha moción de censura, pois, oye, eso é un mecanismo legal que ten. O que non me parece de recibo é que nos pida a nos que nos autosometamos a unha nova pleno de investidura. Non me parece algo totalmente absurdo, fora de lugar e que desde logo non se vai a dar. E aínda na política, o PP de Boiro pon en marcha unha campaña para denunciar a suba do IBI urbano por parte do Concello. Repartirán folletos informativos entre a veciñanza informando do incremento deste imposto nun 25%. O PP de Boiro anima a cidadanía a levantar a voz contra o que cualifican de abuso impositivo. Veñen de poñer en marcha unha campaña de denuncia tras a suba do IBI urbano que experimentou neste exercicio un incremento do 25%. Iniciamos estas campañas con un ánimo de que el pueblo de Boiro alce la voz. Y alce la voz desde un punto de vista. Ya está bien de que los gobiernos de turno mientan durante las campañas electorales. No se puede ser que durante una campaña electoral se intente conseguir un rédito político, un rédito en votos, mintiendo descaradamente a los vecinos, como ha hecho el señor Martillo. Entonces, bueno, pues tiramos hasta dentro de 4 años y a ver si los volvemos a mentir dentro de 4 años. Es el momento de que el pueblo de Boiro pueda decir a través de esta campaña que no están de acuerdo con la gestión, que están hartos de las mentiras socialistas, que están hartos de que el señor Martiño no se engañe. Denuncian os populares que a suba de impostos non se ve repercutida nunha mellora de servizos. Todo o contrario, posto que insisten na perda de calidade de servizos básicos e no deterioro das infraestructuras. Es un impuesto insolidario porque grava todas las rentas de mayores o menores rentas, las grava todos por igual y sube un 25%. Es la mayor subida de la historia fiscal de Boiro. Bueno, esta subida no tiene justificación, como decía, hay un mal gasto generalizado porque los servicios van a peor. La basura cada día está peor, no existen, el Concello ya no tiene camiones propios de la basura, son todos alquilados, hay más baches que nunca en las carreteras, aquí no se hace nada. Lo único importante son los sueldos del equipo de gobierno. Nas próximas semanas realizarán o reparto de dípticos informativos por todas as parroquias, tanto porta a porta como lugares con gran afluencia de persoas como o Mercado dos Martes. Bueno, estamos metidos de cheo no entroido, a volta da publicidade, falamos dos espantallos de Meaño, da festa, da orella, da boliña en Boiro e de moitos dos desfiles que se celebraron esta fin de semana na nosa contorna.
Aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas, 11.300.000 euros. Esta será a cantidade que a Deputación da Coruña investirá este ano en obras de conservación das estradas de toda a provincia, un 3,5% máis que o ano pasado. O plan aprobado no último pleno contempla a execución de obras de mantemento, reparación do firme e pavimentación dos máis de 2.000 km de estrada cos que conta a rede viaria da Deputación. Todas estas actuacións están destinadas a mellorar as condicións e aumentar a seguridade viaria nas estradas de titularidade provincial. Mais cousas mañá de actividade institucional no Concello de Pontevedra. O despacho do alcalde na Casa Consistorial estreouse coas primeiras recepcións oficiais. Así, o novo espazo acolleu a recepción ao presidente de Construcciones Ramírez por parte do rexedor Miguel Anxo Fernández Lores. O presidente da empresa, que foi unha das encargadas de executar a reforma do inmoble, fixo entrega do primeiro exemplar do libro editado pola constructora con motivo da rehabilitación do consistorio. A publicación recolle numerosas fotografías do edificio tanto antes como despois da actuación, incluindo planos, memorias ou deseños orixinais. No vindeiro pleno farase entrega dun exemplar deste libro a cada concelleiro da corporación. Acto seguido, o alcalde recibiu tamén os subcampións do mundo de maratón, Óscar Graña e Jaime Duro, o gañador do campeonato dos Estados Unidos de Four-Wall Paddleball, Jaime Bernardo Blanco, e a patinadora de velocidade Mara Lanelli. Cambados celebrará esta fin de semana a súa 8ª Mostra Internacional da Camelia. O evento vai ter lugar este sábado e domingo no Salón José Peña. A cita coden nesta edición máis dunha trintena de expositores cunha escolma de case 600 variedades de camelia. Ademais de propostas galegas, na mostra tamén participan flores de Portugal, chegadas de Celorico de Basto, vila irmandada con Cambados, e por vez primeira tamén haberá unha representación de Turquía. Tamén se está a pechar unha colaboración cunha delegación de Asturias. A mañá do sábado dedicarase á colocación das distintas propostas que entran a concurso, unha tarefa que se prolongará ata o mediodía. A 1:30 terá lugar a inauguración do salón para abrir ao público xeral a partir das 4. Esta primeira xornada pecharase coa entrega dos premios contra as 8 do serán. O domingo o salón estará aberto ao público en horario de mañá e de tarde. Esperamos ter unha boa participación, unha boa cantidade de camelia, vamos ter unha delegación de Turquía, a ver se veñen os asturianos, que hasta o último momento non sabremos, e de Portugal con Celorico de Basto pois á cabeza como bueno, pueblo hermanado e irmán noso no tema das camelias. É un certame que cada día vai collendo máis corpo, máis forma, máis presencia. Ten expositores de toda a comarca e tamén de Portugal, especialmente de Celorico de Basto, que, como sabedes, estamos hermandados e un dos principales causas, motivos deste hermanamento propiciado pola Asociación Ibérica da Camelia, pois un destes motivos é a camelia, que é un elemento común entre a nosa zona e Celorico de Basto. Naceu de xeito espontáneo hai 4 anos e agora queren que se converta en toda unha tradición. Falamos dos espantallos de Entroido de Meaño, unha iniciativa que impulsa a Asociación de Veciños Santa Lucía. 12 propostas do máis variado compiten este ano por facerse con algún dos premios que se van desvelar nun acto en Dena este vindeiro domingo. Os seus creadores botaron man de maña, pero sobre todo de moita retranca e moito humor. Unha parella de matachíns, un grupo de ximnastas máis ou menos en forma, este home que recorre a unha interview para pasar o tempo como mellor pode ou estes veciños que amañan o mundo mentres botan a partida. Son só algúns exemplos do Museo Aire Libre do que pode presumir estes días o Concello de Meaño. O municipio prepárase para a terceira edición do seu concurso de espantallos de Entroido, o que nesta ocasión concorren 12 candidaturas. Este ano volveu a 12, o que é maravilloso. Eu invito a xente a que se impliquen nestas cousas, porque é bonito para o pueblo ven a xente, ven a visitalo de moitos sitios, non só veñen daqui, ven xente de outros concellos a visitalo. Detrás desta proposta está a Asociación de Veciños Santa Lucía de Dena. O colectivo leva 3 anos organizando esta cita de Entroido que ten unha curiosa orixe. Nesta praza e agora 4 anos apareceron pendurados polo Entroido 2 mecos que ninguén sabe quen fixo. Partindo de aí, chegou o resto. Hai 4 anos hubo alguén,
unha persona anónima que puxo aquelas dúas brujitas que vedes ali nas farolas, e de aí decidimos na asociación, cando non la acollemos, pois hubo un directivo que fixo a proposta de por que non facíamos un concurso de espantallos. E, bueno, quedámonos así, ao final, levouse a proposta para adiante. E dende aquela resposta está sendo moi boa. Na asociación salientan que este concurso consegue mobilizar xente de todas as idades, algo moi positivo para que isto se acabe convertendo en toda unha tradición. Xente nova e hai personas, bueno, aquí pode participar todo o mundo. Este ano, por exemplo, podería un rango entre os 30 e os 70 anos están os participantes. E pode participar quen queira. O terceirano, no segundo damos un salto, hubo un grupo de chavales de Suiza que estaban aquí no pueblo de vacacións e pasamos a internacional e pode participar quen queira. Ademais, para animar a participación, a asociación pon en xogo 3 premios. Damos o primeiro premio de 300 euros, o segundo de 150 e o terceiro de 100. O Concello agasalla a cada participante cunha entrada para a comida dos muiños. Do veredicto encargarase un xurado do que todo o mundo, agás na directiva, descoñece a súa identidade. Son 5 empresarios locales, non saben eles quen son entre sí, van desde, poden ir, digo xa nos anteriores, pois un abogado, un agente de seguros, un que ten unha tienda, o peixeiro. Anos anteriores, este ano cambia, pero bueno, son empresarios locais, eles non saben quen son. Os gañadores daránse a coñecer este vindeiro domingo a 1 do mediodía nun acto na Praza Nova de Dena, onde xa se poden visitar os espantallos. Si chove, cambiámolo ao Centro Cultural de Dena, ao Centro Social, pero esperemos que non chova e será aquí a 1 da tarde, aberta a todo o público, aí se desvela quen é o xurado, quen son os que fan cada monigote. Ademais da entrega de premios, o evento incluirá un petisco para todos os asistentes e animación musical cun DJ. Dende a entidade organizadora fan un chamamento a toda a veciñanza a acudir con disfraz para facer aínda máis festa entre todos. Seguimos falando de Entroido, pero agora ligado coa gastronomía. Como é habitual, por estas datas os veciños da Boliña en Boiro volveron a organizar, da man do Concello, a súa tradicional Festa da Orella. A cita tiña lugar a tarde-noite do sábado, sendo numerosas as persoas que se achegaron ata alí para poder desfrutar desta xornada festiva. Coa deste ano xa son 17 as edicións nos que os veciños de A Boliña veñen celebrando a súa tradicional Festa da Orella de Porco no campo de Revelar. A cita, que foi medrando co paso dos anos, atrae a numerosas persoas que se achegan para degustar este produto típico da nosa gastronomía. Pero non só iso, a maioría dos asistentes acoden á festa ataviados coas súas mellores galas de Entroido. O importante é pasalo ben, e se hai comida mellor. Tampouco faltaron os doces propios destas datas, como son as orellas, as filloas ou as rosquillas, que elaboran os propios veciños da aldea. E como en toda festa, non pode faltar tampouco a música. Os encargados de poñer a nota musical este ano foron o dúo Charada e o DJ Jalaico, que fixeron prolongar a festa ata altas horas da madrugada. O resto dos concellos do Barbanza viviron tamén a fin de semana grande do Entroido. Foi o caso de Porto do Son, que o sábado acolleu a gran festa infantil. Os máis pequenos da casa luciron disfraces no concurso que se desenvolveu na zona portuaria. O domingo tocoulle a quenda a unha das citas máis típicas do Entroido en Ribeira. O Festival de Murgas e Comparsas reuniu nunha carpa emprazada en Bando ao Río a numeroso público que gozou do espectáculo ofrecido polas 6 agrupacións participantes. Finalmente foi a murga da Asociación de Veciños de Carreira quen se fixo co triunfo cunha sátira do goberno local titulada As voltas da vida. E Pontevedra mergullouse esta fin de semana de cheo no Entroido. A cidade acolleu o sábado un multitudinario desfile. Ata 4 horas e media tardaron os participantes en completar todo o percorrido. O xurado destacou a calidade das propostas. Finalmente, decidiu conceder o Premio Único Extraordinario para grupos e comparsas Rabachol 2025 a ofrenda San Feroz, que, como dio seu nome, tratou sobre a entrega dos premios Feroz que acolleu a cidade no pasado mes de xaneiro. O Entroido chegou tamén apoio o domingo cun desfile que tamén foi multitudinario. Ata 25 comparsas e grupos de toda a provincia atenderon a convocatoria poiense que se consolidou como a máis numerosa da súa historia.
Desfile de entroido tamén en Meis, con moitísimo colorido. Dúcias de persoas participaron na cita celebrada esta pasada fin de semana. En total, repartíronse 2.000 euros en premios. Na categoría de adultos, o primeiro premio foi para Galácticos na Rúa, o segundo para Mosqueteros e o terceiro para Tribo Guerreira. Tamén houbo galardóns para a categoría infantil. Neste caso, o ouro foi para Ataque ao Castelo. En segunda posición quedou Maxia dos Dragóns e completando o podio un premio compartido entre Comeverzas e Legos. Tamén premios nas categorías por parellas, en adulto e infantil e na categoría individual. O desfile percorreu o centro do Mosteiro ata o campo da feira, onde tivo lugar a entrega dos premios e logo unha completa festa con animación musical. E tamén moito ambiente e un senfín de disfraces en Caldas de Reis, de onde están a ver imaxes nestes momentos. No desfile houbo 1.500 participantes e ademais este ano houbo récord na deliberación do xurado. Foi a máis longa da historia, o que daba a mostra da súa difícil tarefa e da gran cantidade e calidade de propostas que se presentaron a concurso. Na categoría de comparsas, o premio foi para Entre Arlequíns e Payasos. Na de grupos, o premio recaeu en Gandería Osborne, mentres que Vimos pasar o rato fíxose co galardón na de parellas. Na categoría de carrozas, o ouro foi para o Arlequín da Asociación Mar de Fondo. En total, repartíronse 15 premios valorados entre os 20 e os 500 euros. E ainda nos queda por diante moito entroido e moita troula. Así, imos rematando por hoxe. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.